Pais, nais e nenos usuarios da nova Escola Infantil de Silleda coñeceron este luns as instalacións nunha xornada de portas abertas organizada polo centro. A escola bota a andar de xeito oficial este martes con 53 alumnos matriculados, aínda que ten capacidade para 82. A inscripción aínda está aberta ata este mércores e pode formalizarse na propia escola. A escola está aberta polo de agora en horario de 8 da mañá a 8 da tarde. En función das necesidades das familias, se dará servizo a horas posteriores ou anteriores. O máximo horario das escolas infantís sería de 7:30 da mañá a 9:30 da noite. O prezo da matrícula varía segundo a renda social e pode ascender como máximo aos 110 euros ao mes se é xornada completa ou 55 se é só media xornada. Funciona segundo o baremo da Xunta e os prezos da Xunta. De xeito que unha xornada completa pode variar entre 110 euros e nada, de precio cero, ou unha media xornada entre a metade de 55 euros e exento de pago. Entre esas tarifas que lle estou dando, pois varía varios prezos, 33, 66, etcétera.